A Leticia e a Araceli chegalles unha mensaxe ao móvil. Era dun concerto ao que deciden ir. ¡Yupi! Van ir mercar roupa para o concerto. Collen moita roupa sen saber aínda a que van poñer. A dependenta queda alucinada coa cantidade de roupa que mercaron. Próbanse a roupa para ir ao concerto. Adeus a todos e grazas por vir. Ata máis ver. Van tirar o resto da roupa que xa non ían precisar. Chegan a casa e poñen a televisión. Nunha noticia mostraban unhas imaxes da capa de ozono rompéndose cada vez máis. Se seguimos así, acabaremos co planeta. Mercade só a roupa que ides precisar.